Circo, humor e música foron os principais ingredientes do Festiclán que tivo lugar esta fin de semana en Rianxo. Os numerosos asistentes que se congregaron na Praza Castelao puideron desfrutar dos espectaculares números da artista Pati Difusa, o acedo humor de Peter Pan e o concerto do grupo de rock Los Boogies, un cóctel de entretemento que fixo as delicias dos máis pequenos. Era para darlle un pouco de movimento ao pueblo, está un pouco apagado, queríamos facer un pouco de festa para os máis pequenos, que son os que levan estes 2 anos sufrindo na pandemia, máis que nada, que empezan as navidades, pois que noten ese comezo e arranque festivo destas festas tan entrañables, vamos. O festival serviu tamén para proceder ao acendido do alumeado de Nadal, un Nadal que se presenta moi animado, en vista da gran acollida que tivo este aperitivo das actividades navideñas. Hai ganas e un pouco sorpresa tamén, que foi unha actividade así que se programou e non sabíamos tampouco como iba a callar na xente, pero vemos que hai aceptación para estas actividades infantís e, bueno, pois anímanos a seguir con elas durante todo o Nadal.